Transcorridas xa varias semanas dende o remate das festas de verán de Boiro, o BNG bota en falla unha limpeza integral nas rúas do casco urbano. Denuncia a acumulación de lixo en varias zonas, así como malos olores. Este ano remataron as festas de Boiro e co que iso conleva, que a colocación dos tenderuchos, tanto de comida como de outro tipo, pois quedou bastante suciedade nas rúas. Xa deixamos un tempo prudencial para ver si isto se limpaba e como vimos que non, pois non nos queda máis remedio que denuncialo. Durante unhas semanas vivimos olores falando claro, a ameixo en certas rúas, que isto foi mitigado tamén porque aquí chove constantemente e entón a chuvia axudou a mitigar esas cousas, pero a suciedade sigue aí porque xa non, xa digo, xa non é de agora, Boiro xa leva tempo sen limpar. O único que se limpou despois das festas foi a plaza do Concello, a praza de Galicia, por razóns obvias, porque houbo alí macro botellón e non quedaba máis remedio, pero incluso na entrada da porta do Concello, nas inmediacións, pódense ver aínda alí os lamparóns do chan, o sea que se limpou o xusto e o necesario. Propoñen que se destine parte do remanente de tesourería a sufragar os custos extra de limpeza derivados das celebracións, xa que neste exercicio as arcas municipais presentan un excedente de máis dun millón de euros. Un millón de euros que estará no banco, e o que nós decimos é que eses cartos, sin despilfarrar, ben invertidos evidentemente, tiñan que estar invertidos, tiñan que estar gastados pois en cousas tan básicas como que estamos denunciando hoxe aquí, a limpeza e a salubridade do concello. Eso representa que os veciños podamos sair á rúa sin ter que andar a esquivar as suciedades, eso representa que o comercio se favoreza dunha cidade, dunhas rúas limpas, e eso favorece evidentemente pois que o concello teña outra imaxe. A través dunha moción demandarán a limpeza periódica das rúas con produtos sanitarios, así como a instalación de baños públicos naqueles eventos ou festas que se celebren ao aire libre.